¿Por qué o Partido Popular se niega a reclamar do Estado que o diñeiro de Galiza volva para Galiza? Co diñeiro que costou tanta dor, tanto sacrificio, tanto desemprego e tanta tristura neste país, non se lle reclame o goberno español para que volva para aquí a intentar paliar o desastre que creou o propio Transflix. Pareceme, desde logo, increíble que o goberno dun país non defenda os intereses do seu país e que permita que o diñeiro de ese país sea utilizado para mellorar a economía de outros. Son vostedes, desde logo, increíbles. Isto creo que non se daría en ningún país do mundo, a non ser que se teña un goberno que non respeta o propio país, o cal é bastante triste. Por lo tanto, nos seguimos apostando por a nosa iniciativa, porque consideramos que ni Madrid, ni Aragón, ni Extremadura, por exemplo, teñen nada que ver con Aval. E como non teñen nada que ver con Aval, ni sufriron o que se sufriu aquí no sector do Naval, poden recibir estos cartos con máis dereito que os galegos. Por lo tanto, creemos que é unha débeda que se ten con Galiza, é unha débeda que se ten con sector naval e é unha débeda que en concreto ten o presidente da Xunta co sector naval galego e que ten o presidente da Xunta cos asteleiros da Ría de Vigo despois de máis dun ano de mentiras, de enganos e de prometerle aos traballadores que aguantaran a miseria que él iba a arreglar o traballo. E agora resulta que non hai traballo, non hai flotéis, non hai quimiqueiros e, ademais, o Partido Popular se niega a co diñeiro do Taxis revirta en Galiza e revirta no naval. Alá vostedes coas vosas conciencias, pero a historia que reclamará e a historia do naval seguramente que reclamará moito máis por ser vostedes os que lle dar a puntilla a un sector que foi un exemplo de industria en este país. Poden estar vostedes orgullosos do desastre que con vostedes se convierte en Galicia.